Moi bons días, saúdos, estamos en directo nesta mañá dende a Casa da Cultura do Milladoiro, encontro digital que hoxe lles ofrecemos a todos os que nos siguen, os seguidores de La Voz de Galicia a través das canles habituais de La Voz, a súa páxina web, as súas redes sociais e tamén a súa canle de YouTube. Grazas a todos por seguirnos e grazas tamén ao público que hoxe aquí nos acompaña. Neste concello estamos hoxe aquí para poñer o foco sobre a saúde mental. Imos tratar de alzar a voz en favor da visibilización deste asunto que nos afecta absolutamente a todos como sociedade. Un concello que conta co seu propio plan, así que unha das partes destacadas deste encontro, que se vai prolongar durante toda a mañá, vai estar centrado en coñecer que se estivo a facer dende este concello de Ames. Coñeceremos tamén o que están a facer noutras localidades galegas, nunha mesa política composta por 3 alcaldesas, a da Coruña, a de Santiago de Compostela e a de Silleda. E ademais imos relacionar o binomio saúde mental co deporte, para coñecer tamén neste ámbito que se está a facer e como se xestiona o benestar emocional nesas situacións de estrés e tamén ansiedade, tal como deron a coñecer moitos e moitas deportistas nestes últimos tempos. Di a Organización Mundial da Saúde que un 25% da poboación vai sufrir problemas de saúde mental, pero que ademais a parte da sociedade máis nova, a xuventude, é a que ten máis risco de padecer algún problema de saúde mental. Un 75% das persoas antes da maioría de idade probablemente o sofran. Cal vai ser a tendencia? Bueno, pois asuntos que vamos ir analizando ao longo de toda a mañá. Como sempre, lles convidamos a que sigan con interese todo o que nos van ir contando os nosos convidados, os participantes deste interesantísimo foro que lles imos ofrecer, como lles digo, en directo nesta mañá. E de contado aquí, xa os ven, o alcalde de Ames, Blas García. Que tal? Moi bo día. Hola, bo día. Grazas por convidarnos a nós para contarlo os seguidores e lectores de La Voz de Galicia, e grazas ademais por ser un dos concellos que apostan por este tipo de cuestións. Susana Señorís é a concelleira de Promoción da Saúde. Moi bo día. Bo día. Grazas tamén por acompañarnos. Belén Montesa, que tal? Bo día. Hola, bo día. E Juan Carlos Permuy, bo día tamén. Bo día. Os dous son cofundadores de Coidados Ambiente, que é a empresa encargada da definición deste proxecto, así que en detalle van poder contar máis polo miúdo que hai detrás deste plan de saúde mental, de benestar, alcalde, polo que apostou o seu concello, así que van ser os encargados de dar contexto á razón de por que xe estamos aquí e por que neste concello se puxo o foco neste asunto de saúde mental. Alcalde, adiante. Bueno, bos días a todas e a todos, os que nos acompañan aquí presencialmente, pero tamén os que nos escoitan e as que nos escoitan e nos ven a través das redes sociais. Sí, en Ames, bueno, o problema de saúde mental é un problema que vimos arrastrando todos e todas desde fai tempo e que é coñecido e que nos detectamos que no noso concello, pois, sobre todo despois da pandemia, eses problemas de saúde mental se foron incrementando. Co cal decidimos, bueno, empezar a traballar, aínda que xa estábamos facendo algo, sobre todo a nivel educativo, nos CEIPs e nos IES, con Belén e con Juan, decidimos ampliar todo iso e facer un plan no seu conxunto, na súa totalidade, que abarcará toda a cidadanía do concello, porque ademais temos claro que, aínda eu digo sempre, aínda que non é unha competencia municipal, si creo que os concellos, que somos a administración sempre máis próxima, debemos de estar do lado dos problemas reais que teñen os veciños e as veciñas. Este é un problema real, non? E, bueno, María o definía moi ben, benestar emocional. Eu creo que esa é a clave, que todas as persoas nun momento da nosa vida seguramente vamos a sufrir ou sufrimos xa algún problema de saúde mental, pois polo tipo de sociedade na que estamos agora, de que todo vai a moitísima velocidade, este estrés, todo eso que hai, e decidimos poñernos a traballar, a Concellaría de Promoción da Saúde, pois para organizar un plan de saúde mental que este ano van a explicar despois mellor, seguramente Juan e Belén, pero que quixemos que abarcar a toda a veciñanza de Ames, aínda que vai centrado tanto nos mozos como nos nenos e nenas, pero tamén na xente maior, pero sin excluir, eu sempre digo, sin excluir a ninguén. Este é o primeiro ano que o tivemos en funcionamento, xa hai os primeiros datos tamén desa axuda e dese acompañamento, precisamente me gusta resaltar, para que haxa benestar emocional na cidadanía e, sobre todo, algo moi importante, que é eliminar ese tabú
que hai, que parece que é un problema hoxe en día aínda decir que alguén ten un problema de saúde mental. Eu creo que ter un problema de saúde mental hoxe en día é algo que temos que normalizar, e que, porque a calquera nos pode pasar, e é un problema dunha enfermedade como calquera outra que podemos ter. Dou paso eu, así, modelo eu, Susana, que é a concelleira, que está directamente controlando e xestionando este plan, conxuntamente co Departamento de Promoción da Saúde, que ademais, nos sempre nos gustou desde o principio ter un departamento de unha concellería de promoción de saúde, non a concellería de sanidade, porque parece que cando estás a concellería de sanidade a única xestión que fai é estar en contacto co centro de saúde do pobo. Entonces creamos a concellería de promoción de saúde, que neste mandato vai ligada, ademais, vai unida tamén co deporte e promoción da saúde. Pois, bo día a todos e a todas. A verdade é que, non podo estar máis contenta de que neste foro se traten dous puntos moi importantes, como pode ser a saúde mental e o deporte, que son os dous moi necesarios no noso día a día. Para a práctica do deporte sempre se fala da condición física que teñen que ter os deportistas ou as deportistas, pero cada vez vemos que ter unha boa saúde mental é moito máis importante, porque vemos que ese rendemento que se pode ter físicamente, se un non está ben mentalmente, pois a veces non se chegan a acadar todos eses logros que pretendemos e que durante eses entrenos nos esforzamos para acadalos. E, pois, como ben vemos agora no día a día, cada vez son máis os deportistas e deportistas que falan dos problemas que teñen, de que moitas veces teñen que facer unha parada para reordenar esa cabeza e xestionar eses logros ou esas derrotas, porque non é fácil non asumilo e hai que parar para digerir e volver a arrancar. Pois, como decía o alcalde, Juan e Belén están ao frente da empresa Coidadosamente, que é un pouco a que está aí con nós levando a cabo este plan de saúde mental. É o primeiro ano que está en marcha e, centrámonos nos maiores, nos pequenos, con esas charlas que se fan polos centros educativos, que a verdade teñen moitísima demanda. E despois temos tamén cos maiores, onde temos un grupo de benestar emocional que se reúnen todos os venres para falar das súas cousas, para ver que non están solos, e sempre guiados por unha persona técnica para guiar e para aconsellar e falar. Puxemos en marcha tamén a UNE, que é a Unidade de Necesidades Emocionais, que tamén está tendo moi boa acollida. E despois temos un programa de cesación tabáquica xunto cos centros de saúde para aquelas persoas que queiran deixar de fumar, porque ao final as adicións tamén son un problema de saúde mental. Neste caso apostamos pola tabáquica, pero na xente nova sabemos que hai o problema das redes sociais, dos dispositivos electrónicos, incluso de apostas en línea, que ahora cada vez están tamén máis en boga. E nada, deixo-vos con eles, que son os que no día a día ven, valoran e analizan os datos. E nada, gracias a todos por asistir. Bueno, pues la cuestión que se planteaba, ¿no?, era cómo poder elaborar una estrategia compartida que diera como una estructura, un paraguas a un montón de actividades que ya se llevaban realizando mucho tiempo desde las diferentes concellerías de servicios sociales, de deporte, de promoción de la salud, que tenían que ver con salud mental, un montón de actividades que se estaban realizando, pero que no tenían como una línea metodológica y una línea estructural común, ¿no? Hace ya 7 años empezamos en los centros escolares de primaria y secundaria, desde cuarto de primaria hasta segundo de bachillerato, implantando diferentes programas de promoción de la salud mental, que tenían fundamentalmente como 3 líneas, ¿no? La primera sería habilidades para la vida, desarrollo de habilidades sociales, de prevención de conflictos, de convivencia, que es algo que se está detectando que ahí es un gran problema, que ya ocurre desde los primeros cursos de primaria, y fuimos cada vez bajando a cursos más pequeños y ya estamos trabajando desde cuarto de primaria hasta segundo de bachillerato. Otra de las líneas importantes tenía que ver también con el tema de
las conductas adictivas, sobre todo con sustancia y sin sustancias regularizadas como alcohol, tabaco, vapers, bebidas energéticas, y luego también sustancias ilegales y todo lo que tiene que ver con los usos saludables de la tecnología, ¿no? Y otra de las líneas que también llevamos trabajando hace 7 años con familias, docentes y alumnos es el tema de la educación afectivo-sexual, que también vemos que es algo súper importante trabajarlo en cursos desde muy pequeños, adaptado al nivel de desarrollo y a la edad que tienen cada uno, ¿no? A raíz de la pandemia sí que se puso de manifiesto mucho trabajar muy fuertemente todo lo que tiene que ver con los malestares psíquicos de la adolescencia y todo lo que tenía que ver con lo que ocurrió en la pandemia, ¿no? Con la explosión de demanda, de tratamiento y de situaciones de mucha inestabilidad emocional en cursos superiores, sobre todo bachillerato, con el rendimiento, con la sociedad en la que vivimos de tanta exigencia, ¿no? Y que veíamos que había mucha demanda por parte de los centros educativos de adolescentes que estaban muy desregulados, ¿no? Y eso se trabajó muy fuertemente y se lleva trabajando muy fuertemente, pues que todos los alumnos de AMES, de todos los colegios públicos de primaria y secundaria tengan esos encuentros, que no sean charlas puntuales, sino que sean programas estructurados que a lo largo de toda su carrera educativa pues tengan una respuesta y un encuentro, ¿no? Veíamos que había mucha demanda de espacios para poder hablar, espacios comunitarios de los adolescentes, pero también de los docentes, que también es una profesión de riesgo psicosocial muy potente, y también, por supuesto, de las familias. Entonces, bueno, en colaboración con el Concello de Ames empezamos a pensar también cómo hacer para trabajar incluso con los trabajadores del Concello de Ames, que tenían pues unos cursos de formación y encuentros de formación sobre regulación emocional, ¿no? Y ya llevábamos también 3 años elaborando todo esto. Y desde el principio de curso empezamos desde el principio de año 2024 a hacer un análisis DAFO, ¿no? De cuáles son las debilidades, las fortalezas, las amenazas y las oportunidades que tiene este concello, para poder detectar cómo podíamos elaborar unas estrategias que fueran un traje a medida a la población de Ames. Entonces fue lo primero que hicimos, trabajar con todos los agentes sociales, recoger un poco todos los datos, cuál es la demanda, cuáles son las necesidades y cuáles son los recursos propios del concello, y elaborar también pues algunas estrategias que estamos poniendo en marcha, que ahora os va a comentar Juan, pero bueno, que la idea también es ir ampliando, ir modificando en función también del éxito, que de momento pues es grande, porque la gente vemos pues que el espacio comunitario y el espacio grupal de poder dar una respuesta a los malestares emocionales y psíquicos de cualquier persona, tenga un problema de salud mental diagnosticado o no, pues es necesario. Creemos que desde lo municipal es un buen lugar donde se puede recoger esas estrategias. Bueno, y siguiendo un poco con lo que comenta Belén, nosotros siempre pensamos que no hay salud mental sin una salud mental comunitaria o integral, como construyendo un poco de red, ¿no? Sobre todo lo que hay. Por ejemplo, cuando pensamos en las edades que estamos abarcando desde hace ya tiempo, como comentabas, desde hace 7 años, que ya hay esta sensibilidad especial aquí en el concello, en las distintas concejalías con servicios sociales, promoción de la salud, incluso diría juventud y demás. Pensamos también en este programa que tienen, que hay que aglutinarlo, meterlo en esta red de apoyo, ¿no? Que es el programa de atención temprana, en colaboración también con el Concello de Teo, desde los 0 a los 6 años. Y es interesante pensarlo porque es verdad que después en los centros docentes empezamos ya en 3º o 4º de primaria hasta 2º de bachillerato, pero es muy interesante también pensar en este recurso, ¿no? De 0 a 6, donde algunas familias ya tienen, y algunos niños y niñas tienen situaciones especiales de cierta vulnerabilidad o de problemas en el aprendizaje, en el desarrollo, y hay ya una atención especial. Pero también en esta red de apoyos, que al final la salud mental la pensamos muchas veces desde la atención individual o psicológica a una persona para que pueda salir un poco de sus problemas. Nosotros queremos pensarlo un poco más en clave de red, ¿no? Como una tela de araña que se sujeta a muchos puntos. Cuando falla alguno pueden existir otros. Pues actividades que se llevan haciendo aquí que tienen una importancia vital en todo esto también, como por ejemplo programas como lo de Trouleando, ¿no? Que es de ocio saludable. Pues tener un ocio saludable redunda y beneficia muchísimo
en la salud y en el equilibrio de las personas. O, por ejemplo, estos campamentos que se han montado también, no solo de jóvenes, sino también de tercera edad, campamentos de verano de la tercera edad, que aglutina y trae a personas que están en una situación, pues a veces de soledad o a veces situaciones complicadas, y que creo que han tenido una demanda pues muy grande y muy, con un feedback muy positivo, ¿no? Entonces, todas estas actividades que se vienen haciendo desde hace tiempo, creo que hay que enmarcarlas también dentro de este plan. Y es verdad que después de esta evaluación, de estas reuniones que se han tenido con todos los agentes sociales, gente que trabaja en primera línea con la población de AMES, los centros de salud y demás, pues para este primer plan del 2024 salieron como unas intervenciones que podían ayudar a esta red, ¿no? A esta tela de araña. Comentaba antes Susana la creación o la continuación del programa de regulación emocional y salud mental en cursos de bachillerato. En los cursos de bachillerato era muy difícil entrar antes, muy complicado, porque eran cursos donde los jóvenes que los cursaban estaban exclusivamente para lo que estaban, que era el currículum y prepararlos para el EBAU o para un futuro laboral o lo que fuera. Era complicado entrar. La pandemia y los grados medios, que siempre estaban como un poco olvidados, como las intervenciones allí no llegaban demasiado, y era importante sensibilizar y destacar que era una población también que necesitaba mucho de los programas de prevención y de los programas de regulación emocional. La pandemia que trajo cosas bastante muy críticas, muy desagradables y muy traumáticas en muchos casos, trajo también la posibilidad de poner encima de la mesa esta situación que ya venía antes. Quiero decir, los temas de salud mental muchas veces cuando nos preguntan en alguna entrevista o así algunas personas que están en la trinchera, como digo yo, oye, la pandemia ha venido a traer problemas de salud mental a la población. Bueno, sí, es verdad, ha roto el jarrón por donde quizás ya estaba un poco agrietado, ¿no? No vamos a hacer un speech ahora aquí largo de este mundo complejo en el que estamos viviendo desde hace muchos años, donde hay que meter muchos asuntos como la productividad, como la tecnología, como Internet, como tantas cosas, ¿no? Este mundo tan inquieto, tan complicado para adultos y para jóvenes, pues la pandemia no ha hecho más que agrietar un poco más el jarrón y romper por donde tenía que romper. Y nos ha permitido un poco, buscando un poco la parte también positiva, si se puede decir de alguna manera, colocar esto en el centro de la diana, ¿no? Para poder trabajar. Se nos ha permitido, por ejemplo, poder entrar en cursos que antes era imposible, y precisamente además en un rango de edad donde cuando las personas que trabajamos un poco con estas situaciones de sufrimiento psíquico y emocional, sabemos que la adolescencia es el momento donde debutan todas estas cosas. En las infancias debutan cosas, pero en las adolescencias mucho más, y era como paradójico no poder trabajar precisamente un sitio donde nos encontramos con prácticamente toda la población joven, no poder trabajar ya estos conceptos, estos talleres, ¿no? Porque tampoco son charlas, ni mucho, son talleres formativos, año a año, con los mismos alumnos, con sus familias y con los docentes. Este es el trípode, estas son las tres patas para poder, desde nuestro punto de vista, trabajar bien esto, que no sea una charla puntual, un check-in de que se ha hecho algo, y sí poder trabajar un poquito más a lo individual. Este año hemos podido continuar con eso dentro del plan de salud mental, y los dos institutos de aquí, del concello, se han abarcado sobre 150 alumnos. Además, son charlas, son talleres donde acuden todos y todas, y que suelen tener una buena retroalimentación, un buen feedback. Se ha constituido también, hablando de salud y hablando de salud mental, no podemos dejar de lado, hablaba Belén antes de los programas de prevención de conductas adictivas, pues hay otro que es el programa de cesación tabáquica, que era impensable no meterlo también, ¿no? Una persona que cuida su cuerpo, una persona que cuida de su salud física, pues lo primero, vamos a trabajar por el bien de esta salud. Se hizo un primer programa de cesación tabáquica que está terminando ahora, porque son como 7 sesiones, lo imparte una especialista en tabaco, una doctora en tabaquismo, que es una compañera del equipo.
y son 7 sesiones grupales, unas intervenciones previas, unas entrevistas previas y un seguimiento posterior telefónico individualizado con cada una de las personas. El grupo está ya para cerrar, aunque sigue habiendo gente que sigue llamando a ver si puede incorporarse al programa. El grupo ya está cerrado, está terminando y bueno, quedará un poco ahí la experiencia y la evaluación posterior para poder dar entrada posteriormente a la gente que quiere participar en estos grupos. No podíamos dejar fuera tampoco a las personas mayores, no queremos llamarle tampoco tercera edad, porque en el grupo de mayores hay gente de 50, de 55, de 60. Es muy interesante también, porque en un primer momento nuestros prejuicios o juicios pensábamos que podía ser un grupo predominantemente de mujeres, y es un grupo muy heterogéneo, es un grupo precioso, la verdad, de casi porcentualmente 50-50, de hombres y mujeres, que acuden todos los viernes de 5 a 7 de la tarde aquí en el Pazo de la Peregrina, a un grupo donde cada semana se abordan temas que nosotros traemos, que redundan en su bienestar psicológico y emocional, pero es un grupo también muy vivo, donde en las primeras sesiones ya les fuimos poniendo un poco encima de la mesa aspectos que ellos quieren tratar, ¿no? Porque nosotros podemos pensar lo que creemos que ellos pueden tener, pero realmente después la subjetividad de cada persona pues va por donde va, y están trayendo como temáticas muy interesantes, y hay un nivel de compañerismo, de integración, y ahí sí que están tejiendo una buena tela de araña y una buena red muy interesante. Un artículo que salió el otro día en La Voz de Galicia lo describe muy bien, porque fue un artículo muy bien elaborado. Dentro de este plan también hay una intervención con agentes sociales y con personas que trabajan en primera línea también con la población de Ames. No es tanto un programa de regulación para ellos, sino que es un programa de capacitación también para saber un poco cómo tratar y cómo estar ante una persona pues que a lo mejor tiene problemas psicológicos o emocionales. Es un programa casi pues eso, de capacitación y formación. Y se ha constituido también, que yo creo que es una gran oportunidad, una oficina. Susana hablaba de la UNE, ¿no? Así con las siglas, la Unidad de Necesidades Emocionales, que bueno, en un primer momento no es una oficina, a ver hacia dónde va, esta primera creación, pero no es una oficina de tratamiento en sí misma, ni de intervención y tratamiento, es una oficina de recepción de la demanda, de una escucha atenta, de un poner encima de la mesa un poco todo el caso como está. Son casos, los que llevamos hasta ahora, pues casos complejos que ya han venido un poco, no sé si es la palabra más adecuada, pero rebotados o ya han utilizado otros recursos disponibles y por lo que sea, por desgracia, no les ha funcionado. Entonces, a veces llegan situaciones así muy complejas, que en principio es para menores de 18, pero que vienen con sus familias, y para mayores de 50, pero que están apareciendo también casos de población adulta que vienen por la UNE, que escuchan el recurso y demás. Entonces, realmente el objetivo de la UNE es escuchar, detectar, pensar un poco el caso y hacer una derivación, un asesoramiento, un counseling, no sé cómo le podemos llamar a esto, a distintos recursos, y después hacer un seguimiento de cómo van esos recursos para que no queden un poco en el limbo y se pierdan otra vez, ¿no? Porque son situaciones a veces que viene una persona con una familia, pero que son 5 en la familia, 2 representan problemas y está todo el sistema familiar de alguna manera pues condicionado, porque siempre traemos como un sujeto identificado, un paciente identificado, alguien que es el que parece que tiene el problema, pero en general todo el sistema familiar de alguna manera está afectado, ¿no? Por esa situación. Entonces, bueno, buscar un poco y pensar en conjunto, que eso lo hacemos después nosotros en equipo, pensar una mejor derivación para esa persona. Bueno, en general, esto es lo que estamos haciendo hasta ahora, además de estar pensando ya está encima de la mesa también la propuesta para la continuidad. Pois a verdade é que, bueno, gracias pola explicación. A verdade é que é un plan que, aínda que, como se dixo, levamos xa varios anos facendo pequenas cousas, e o que quixemos foi unificar todo e ampliar un pouco máis, non? Pero a idea é non quedarnos aquí, a idea é, como decía Juan, seguir avanzando e seguir mellorando este plan tamén, vendo as necesidades. Este ano é unha especie de experimento, de plan piloto, que vamos a ir incrementando e mellorando pois, en función das necesidades da xente. Eu creo que temos que rematar, pero antes de rematar, si me gustaría facer unha consideración, non? Antes de nada, bueno, disculpar que non está presente
presente o conselleiro que estaba invitado, pero, bueno, se disculpou, me dixo que tiña hoxe sesión no Parlamento. Si sei que está presente representantes da Consellería, porque ademais teñen un interese especial. Nos, Susana e eu, estuvemos no seu momento unha visita ao conselleiro e trasladamos este plan e o cal amosou o seu interés e, bueno, a idea é que traballemos tamén conxuntamente todos, non? Eu o que quero facer como alcalde é, sobre todo, e seguramente dispois as alcaldesas que van a intervir van a coincidir conmigo, en que isto non pode quedar solo nos concellos. Os concellos podemos ser esa primeira porta de entrada e de axuda aos nosos veciños e ás nosas veciñas, pero dai para arriba necesitamos a axuda tamén, non? Da administración primeiro, que realmente ten competencias, que é a Xunta de Galicia neste caso, e eu non dudo que nos la van a prestar, sempre me gusta ser optimista e positivo, non dudo que van a estar aí con nós, axudándonos, e tamén, lóxicamente, pois do Goberno do Estado, que, por sorte, eu creo que se empezou a quitar un pouco este tabú dos problemas de saúde mental no momento que houve diputados e diputadas que no Congreso dos Diputados e das Diputadas en Madrid empezaron a falar dos plans de saúde mental e o Goberno do Estado tamén empezou a apostar dotando de cantidades orzamentarias para traballar isto, non? E isto ten que ser un traballo conxunto de todas as administracións, e un traballo que está aí e que temos que facer porque os datos cada vez eu creo que son peores sobre todo na mocidade e nas persoas maiores, que o gran problema que temos hoxe en día é moitas persoas maiores que viven solas e, bueno, ao final esta rede que tecemos e estas actividades que facemos en AMES xa foi moitos anos coa MESAN, eses programas onde se xuntan facendo actividades diversas, saídas, excursións e simplemente falar ás veces, pois son moi importantes e moi positivos. Por aquí, grazas aos 4, aterrizamos sobre o caso máis concreto, o de AMES. De contado coñecemos máis experiencias. Grazas por contarnos polo miúdo que estades a facer, sobre todo as expectativas que tedes os obxectivos con este, como dicía o alcalde, plan piloto, estado inicial, pero seguro que dá moitos froitos positivos para esta localidade. Grazas aos 4. De AMES imos pasar a coñecer 3 experiencias, a da Coruña, de Santiago de Compostela, de Silleda, así que voulle pedir ás alcaldesas destas 3 localidades que xa nos acompañen por aquí tamén para coñecer precisamente o que están a facer, o que teñen previsto facer. Inés Rei, Goretti San Martín, Paula Fernández, grazas ás 4, moi bons días, grazas por acompañarnos, por contarnos de contado, imos prestar moita atención tamén, grazas do que están a facer en cada unha das súas localidades. Despois de coñecer, como dicíamos, o que se está a facer en AMES, imos coñecer tamén a importancia que lle dan na Coruña, en Santiago de Compostela, en Silleda, ante unha cuestión que é importante destacar. Despois preguntarei polo que poden facer o resto das administracións. Claro, moitos dirán, o da saúde mental tampouco que sexa unha competencia municipal, non? A priori. Que fai pois que un goberno local diga, pois tamén vou ter esa sensibilidade, tamén vamos comezar a traballar para que os nosos veciños teñan máis recursos, para que, bueno, pois poidan tamén coidar este aspecto vital. No caso da Coruña, alcaldesa. Sí, non é da nosa competencia directa como tantas outras cousas que facemos os concellos, que non nos competen pero nos incumben, e polo tanto esta é unha delas e neste momento unha das máis importantes. Quero, antes de comenzar a miña intervención, agradecer a invitación para falar de saúde mental. Creo que é algo imprescindible que as persoas con visibilidade pública e con responsabilidades públicas falemos abertamente da saúde mental, así que parabéns ao Concello de Ames, o seu alcalde, a Voz de Galicia, por darnos esta oportunidade. Por suposto, tamén para min é unha honra, como sempre, compartir esta mesa con 2 compañeiras, as que aprecio personalmente e respeto políticamente, como son Goretti e Paula, con un tema que, como se pode ver, con independencia do tamaño da poboación dos nosos concellos, nos preocupa a todos.
E neste sentido creo que houve un punto de inflexión na nosa sociedade derivado da pandemia. A pandemia parece que acelerou moitísimas cousas, na Coruña acelerou as peatonalizacións, pero a nivel global, en todo o planeta, creo que puxo o foco nos problemas de saúde mental, producidos e moitos diagnosticados a posteriori, froito do illamento, da angustia, da ansiedade que provocaba unha situación como a que vivimos na COVID-19. E a partir de aí parece que implosionou ese asunto e se empezou a falar e sobre todo a visibilizar, porque esta é a primeira cuestión que quero destacar. Temos a obriga de desestigmatizar os problemas de saúde mental, porque é certo que hai enfermedades mentais ou trastornos que afectan a saúde mental que socialmente están máis aceptados, é dicir, pois alguén que ten ansiedade pois é algo habitual, alguén que pasa un duelo ou que ten unha depresión, pero despois, cando falamos de trastornos de personalidade, cando falamos de trastorno bipolar, cando falamos de esquizofrenia ou cando falamos de outros trastornos, o estigma sigue aí, e, polo tanto, creo que é algo que temos que empezar a normalizar. Do mesmo xeito que hai persoas que teñen diabetes, unha enfermidade crónica ou outras patoloxías, se pode vivir plenamente cunha enfermidade mental cronificada cun bo tratamento. Pero para eso, para poder visibilizalo, temos que facer esa tarefa pedagóxica, esa tarefa informativa e esa tarefa de normalizar algo que é un problema que detectamos precisamente a raíz da pandemia, pero que temos que poñer todos os medios que temos ao noso alcance para contribuir a que aquel que teña un problema de saúde mental que o estea detectando, sobre todo en sectores da poboación máis sensibles, como poden ser os mozos e as mozas e a xente maior, pois teña recursos á súa disposición. Nos estamos desenvolvendo un plan de saúde mental de 3,8 millóns de euros, estamos nunha fase inicial, despois comentarei máis polo miúdo, pero tamén traballamos dende hai tempo coas entidades sociais, que son as que nesa colaboración público-privada nos axudan precisamente a dar ese soporte, esa cobertura que dende a administración local non temos. E poño varios exemplos, pois temos en Santiago de Compostela hai unha unidade específica para trastornos da conducta alimentaria, para que esas pacientes poidan ser tratados especificamente. Na Coruña, que ten unha área sanitaria inmensa, non existe. E, polo tanto, cando hai unha crise grave, son internados no hospital con persoas que teñen outras patoloxías, pois como un brote psicótico, un brote esquizofrénico, onde non teñen ese trato diferenciado que teñen que ter eses pacientes. E nos traballamos coa asociación ABAC, que é a Asociación de Bulimia e Anorexia, que dá ese soporte. Un soporte que debería dar a administración sanitaria. É un exemplo, tamén temos a CLAZ, UTACA ou a Galure, que especializadas en diferentes patoloxías acompañan a administración nesa primeira atención aos cidadáns. Despois coñeceremos máis do que se está a facer dende a Coruña e do que se quere facer. Coincide a alcaldesa da Coruña, coincidiu o alcalde de Ames tamén en sinalar a pandemia que mudou o panorama ou puxo en evidencia a necesidade de poñer ese foco na saúde mental. Sucedeu tamén en Santiago, en Silleda. Que percepción teñen as súas alcaldesas? Ben, pois, en primeiro lugar, tamén saudar a este foro, a realización deste foro, e agradecer ao Concello de Ames e moi concretamente ao seu alcalde o convite, tamén a Voz de Galicia, e, por suposto, un inmenso prazer estar aquí acompañando a alcaldesa da Coruña e a alcaldesa de Silleda. É certo que a pandemia sinalou algo que hoxe é un reto social, pero de primeira magnitude. Hoxe non hai ninguén que discuta que afrontar todos os problemas derivados de saúde mental é algo que temos que facer, que temos que responsabilizarnos o conxunto das administracións, de maneira moi singular a administración galega, porque temos datos que nos demostran aí que temos os índices moi grandes, moi elevados de prevalencia de determinados trastornos. No caso de Santiago de Compostela hai un diagnóstico feito sobre saúde en xeral do ano 2022, un diagnóstico que agora estamos actualizando e utilizando para o que será despois xa o plan de saúde mental e as liñas estratégicas que temos que seguir, pero onde
onde, pois claro, estamos falando de unha prevalencia moi alta de persoas con trastornos depresivos, de ansiedade, que están no 17,5%. Estamos falando dunha porcentaxe moi elevada de poboación. E logo temos outros índices que, claro, se miramos nestes momentos moi concretamente o tema dos intentos de suicidio, son realmente preocupantes. É algo que acontece, sabemos, no conxunto do Estado, no conxunto do noso país, mais tamén acontece de maneira moi singular en Santiago de Compostela, e eu supoño que lle pasará ao resto das miñas compañeiras, pero algo que nos sobrecolle cada vez que imos a ver ese incremento. É certo que o número de suicidios diminuiu despois da pandemia, pero os intentos de suicidio son verdadeiramente alarmantes. Nós temos, neste ano, no que vai de ano 2024, un 32% máis do ano 2023, máis que no 2023 tiñamos un 20% máis de intentos de suicidio que no ano 2022. Así que temos realmente unha situación moi preocupante que hai que afrontar. Eu creo que o fundamental sería tamén que a Administración galega, que ten as competencias no tema sanitario de maneira clara, der algúns pasos. Hai algúns pasos que eu creo que se levan tempo demandando desde diferentes asociacións, desde diferentes ámbitos, que houvese, por exemplo, persoal experto en psicología clínica xa nos centros de saúde. Hai determinadas cuestións que son de base, pero é certo que desde os concellos non podemos quedar indiferentes, non podemos quedar paradas, e mentres tanto temos que avanzar. Temos redes e chegamos de maneira moito máis fácil ao sistema educativo, a todo o que é a cantidade de xente que practica deporte, un dos elementos fundamentais para modificar condutas e para poder intervir, entón temos unha responsabilidade moi grande que temos que exercer, ou a través dos redes dos centros socioculturais, pero realmente hai elementos que son moi preocupantes, e a pandemia fixo aflorar algúns deles, pois esa soidade non desexada de cantidade de xente que se viu durante a pandemia absolutamente abocada a estar en soidade, e foron as persoas voluntarias as que fixeron aí de colchón de determinadas persoas que quedaron absolutamente sin ningún tipo de relación social. Entón, hai moitos elementos que teñen que ver hoxe en día con cuestións que na pandemia afloraron, que eu creo que xa teñen que vir para afrontalos de maneira decidida. Este ten que ser un punto de inflexión. Ás veces pensamos, non sei, que coa pandemia, pasado un tempo, parece que nada cambiou, mas non é verdade. Hai moitos elementos en que cambiou, e nos temas, eu creo, de sermos coñecedores do que significa nestes momentos os problemas de saúde mental e ter que afrontalos, eu creo que iso sí que mudou de maneira radical. Foi tamén ese punto de inflexión, esa nota positiva que extraemos a lección aprendida da pandemia? Sí, a verdade é que sí, pero tamén, se me permitides, quería empezar tamén agradecendo tanto ao Concello de Ames polo convite, como a Voz de Galicia por organizar este tipo de foros, porque falaba antes tamén as alcaldesas, non? Hai que falar moito de saúde mental para non olvidala, non? E que a xente entenda que hai que falar dela para que ninguén se sinta excluído por un problema de saúde deste tipo. Eu, no noso caso, que tamén, por certo, quero decir que me sinto moi orgullosa de estar en este panel, porque a verdade é que estar sentado ao lado de dúas grandes alcaldesas, de dúas grandes vilas, e poder estar aquí sentado en un concello que non chegamos aos 9.000 habitantes, pois significa que algo se está facendo tamén ben, non? No sentido de que estamos chegando con esta problemática a concellos moito máis pequenos do que sería o habitual. E eu quería empezar porque sí que é certo que a pandemia marcou un antes e un despois nas políticas que se aplican en moitos dos concellos, pero no caso de Silleda, quizáis porque a sensibilidade sobre a saúde mental ás veces se te impón a vida, non? Non nos levamos moitos anos traballando en esta materia, porque eu personalmente, que a miña situación personal, eu teño un irmão que ten un trastorno bipolar desde fai 25 anos, estou pelexando sempre contra o estigma que lle provocaba esa enfermedade no meu pobo, facendo actividades e demais, porque teña as posibilidades de poder desenvolvelas, pero houve un impás na miña vida que me permitides que o conte, porque ides entender moitas cousas, que marcou a liña política que despois implementamos no Concello, e que eu son nai de 3 fillos, e ademais tiven a sorte de ter acollido na miña casa un rapaz etíope que tivo un trastorno moi importante. Estuvo ingresado aquí na Unidade Psiquiátrica de Santiago durante moitos meses, e aí tive a oportunidade de contactar con moitos responsables de saúde mental do Clínico de Santiago, do Hospital aquí de Santiago, que a verdade me abriron moito os ollos e que me enseñaron moitas cousas. Por exemplo, o que decía Goretti, nós temos un nivel altísimo de suicidios na comarca do Deza, unha comarca que os invernos son moi largos, o tempo é moi frío e a xente vive moi sola. De feito, este ano temos 4 mulleres
que buscaron a morte e atoparon, non? Somos 8.000 habitantes, 4 é un nivel altísimo que conseguiron facelo. Entonces isto nos provocou un revulsivo máis, nos provocou un revulsivo dicindo que está pasando aquí, e a maiores o tema da pandemia. Analizábamos, me acompaña a concelleira de Sanidade de Silleda, que, por certo, o alcalde se lle dixen que lle vou cambiar o nombre porque me encantou o de Consellería de Promoción de Saúde, me alertaba que nos cursos que facíamos de habilidades emocionales nos centros educativos, os cursos que facíamos sobre sexualidade, que había, empezaba a haber moitos problemas a raíz da pandemia, non? E entonces, pois, a min que me gusta moito aprender dos máis, empezamos a buscar e atopamos o Concello de Ames co seu plan de saúde mental. E eu chamei ao alcalde de Ames e dixen, oi alcalde, como estades facendo? E me explicou moi fácil, dixo, collemos todo o que estamos facendo e fixemos un paraguas, non? Con todo elo. E nos lanzamos a por elo. Somos o primeiro concello de menos de 10.000 habitantes de toda Galicia que nos lanzamos a por elo e creo que vamos a poder darle unha moi boa resposta a todos os cidadáns en este período 24 e 27, que para o período que temos deseñado, e confiamos en que seamos exemplo para que outros concellos dun tamaño similar ao noso tamén se aterricen en esta política que é moi necesaria, non? Contadelle ao público que hoxe aquí nos acompaña, tamén os que nos están seguindo, que tedes previsto facer, que se fixo xa, pero sobre todo cal é a vosa perspectiva, non? Cales son as liñas de traballo nas que tedes previsto seguir na Coruña? Nos queremos abordar o problema da saúde mental dunha perspectiva integral. Como dixen, presentamos ese plan de saúde mental de 3,2 millóns de euros, onde 26 profesionais en diferentes fases farán os diagnósticos. Neste momento estamos na primeira fase, unha fase de diagnóstico que facemos da man dos centros educativos, dos centros cívicos e das entidades sociais para detectar cales son os maiores problemas que temos. Pero a vez desenvolvemos programas específicos para sectores da poboación que precisan unha atención máis directa. Mirade, o 20% da poboación afirma sentirse sola. Dese 20%, o 35,7% son persoas xóvenes e o 46,7% persoas maiores, é dicir, son porcentaxes altísimas de sentimento de soidade, porque cando pensamos en soledade non desexada, non sei por que a todos se nos veñen á cabeza a xente maior, pero é que nas xeracións máis novas estáse a producir ese fenómeno de que cada vez estamos máis conectados co mundo a través de aplicacións móviles, teléfonos, redes sociais, etc., e a vez cada vez máis solos. E, polo tanto, nos facemos acompañamento nas dúas vertientes. Por un lado, temos esos programas de ocio alternativo, non dirixido, senón con espazos creados especificamente para os mozos, como as naves do Metrosidero, o Centro Remanso, porque cando eliminamos o botellón, prohibimos o botellón, naquel momento hai 5 anos, se iban a traumatizar todos, pobrecitos, non pasou absolutamente nada, ninguén se traumatizou, todo o contrario, temos unha xeración, polo menos, que non están bebendo na rúa durante 3 días seguidos en grupos de centos de mozos. E ofrecemos alternativas de ocio saludable, proxectamos estes espazos para eles. E, polo tanto, ese compromiso cos mozos, máis tamén cos maiores a través dos centros cívicos, talleres de memoria, clubes de lectura, clases de inglés, excursións ou bailes de maiores. Onte, precisamente, estuve en hai baile todos os días, cada día nun centro cívico, e do que se queixan é de que en verano os monitores que están ali collen vacacións e eles non poden ir a bailar no mes de agosto, que está moi ben o das vacacións, pero que eles queren seguir ali porque é o que lles dá a vida. Onte falaba con unha das mulleres que estaba ali, que me dixo a idade que tiña, me dixo que non a dixera porque o compañeiro que estaba bailando con ela era máis novo e non quería tampouco tal. E claro, ela me decía que ten un fillo que vive en Madrid, outra filla que está casada, que teñen a súa vida, que ela estaba sola e que ela todas as tardes tiña esa ilusión de arreglarse, de sair da casa e de non sentirse tan sola. Ben, pois esas son actividades, programas que facemos
Dende o Concello, digamos, de prevención, de detección, temos o programa Xente Titor coa Policía Local para detectar os consumos de drogas que cada vez son máis tempranos e que provocan, ante esa tolerancia social que existe a determinadas sustancias, que existan moitas enfermidades mentais latentes que se desenvolvan pois aos 16, aos 17 anos. Estamos vendo brotes psicóticos por consumo e que temos que detectar e previr, por suposto, programas de emprego para persoas pois que teñan algún tipo de trastorno mental diagnosticado, con dificultades de inserción laboral, pisos de transición, etc. Si me permites, vou poñer un exemplo para que vexades como socialmente reaccionamos. Hai escasos días, supoño que todo o mundo o viu porque fíxose viral, o vídeo dun home que camiñaba espido pola cidade da Coruña despois de non pagar nun restaurante. E ese home, que xa tiña ido a varios restaurantes, entre eles, moitos coñecidos, chegaba, comía, escribía algo por detrás da nota e marchaba sin pagar. E os comentarios, pois, foron que menudo jeta, vaya morro, así tamén yo, etc. Absolutamente menudo tarao, este tipo de comentarios. Eu pedín os datos deste home, falei coa Concelleira de Benestar Social e lle dixen, mira, aquí hai un problema, aquí ten que haber un problema de saúde mental. E, efectivamente, se fixo ese labor, acudiron as asistentas sociais, non vou a dar detalles, porque creo que non debo dalos, pero non é un problema dun jeta que deixa de pagar, é un problema dunha persoa cun problema de saúde mental, sen rede familiar, sen recursos que poidan axudalo a sair desa situación e que ten esas conductas non normalizadas que o gran público fan mofa delas, pero que o que esconden é un problema de saúde mental. Temos que decatarnos que é máis frecuente do que se cree e que, polo tanto, as administracións públicas temos que facer todo o que estea na nosa man. Decía o alcalde de Ames acertadamente que a Xunta é quen ten as competencias, que ten que estar aí, que el confía en que estea, pero os concellos tampouco podemos quedar aquí como o Día de Reis esperando a que debaixo da árbore caia algo. Temos que actuar porque somos os primeiros en detectar. Grazas a que a Concelleira de Benestar Social e o seu equipo buscaron a este home tal, xa están en contacto coa Xunta de Galicia para reactivar ese programa que tiñan con el, etc. Somos nós os que detectamos e os que estamos, sexa a Coruña, sexa Silleda, teñamos 250.000 ou 9.000 habitantes, cada un deles nos preocupa. A administración máis próxima, non? Xa o dicíamos no inicio. Desgranaba a alcaldesa o que se está a facer e tamén a previsión con ese investimento además moi importante previsto neste plan. No caso de Santiago, alcaldesa? Pois o que fixemos foi neste último ano reactivar o Consello Municipal de Saúde, vai xa pola súa terceira xuntanza, e actualizar o que era un diagnóstico feito no ano 2022 de todo o que é a situación do municipio a nivel sanitario, tamén incluindo a saúde mental, e deseñando aí, agora xustamente nos próximos días, vai haber unha nova xuntanza onde se vai expoñer esta actualización e xa incluindo o que son as liñas estratégicas que temos que seguir a partir deste momento. Temos claro cales son os pasos que hai que dar, en que frontes temos que actuar. Por un lado, hai unha moi importante que é todo relacionado con deporte e saúde para fomentar xustamente que a xente faga prácticas deportivas saudáveis, evitar e combater temas como obesidade, como sedentarismo, pero tamén buscar núcleos, elementos de socialización absolutamente imprescindíveis. Despois teredes unha mesa en que falaredes disso, onde estarán Moncho e Esther, que ademais foi concelleira no Concello de Santiago e coñece isto tamén de primeira man, pero ese é un elemento fundamental. Todo o que ten que ver coa relación de deporte e saúde a nos parecenos absolutamente fundamental. Hai unha segunda parte que é ese
combate esas actuacións sobre o tema da soidade non desexada e que ademais ten unha parte neste Consello Municipal, tanto no de saúde como no de maiores, como temos unha representación moi importante tanto de administracións, de entidades como do tecido asociativo que traballa e coñece de primeira man, unha das cuestións tamén que se solicita de maneira moi contundente é que se practique e se poña de manifesto que non solamente hai que ter unha actitude asistencialista, senón unha actitude de conseguir que a xente sexa activa socialmente e buscar foros de participación, escoitar a propia xente que sofre os problemas e a propia xente que nos distintos ámbitos pois está nestes momentos actuando para querer ter unha vida activa e unha velleza activa. Xa sabemos que non son o único sector de idade en que están influindo estes problemas, pero preocúpanos de maneira especial o intentar conseguir en sociedades embellecidas, como creo que temos nas cidades, no caso de Santiago de Compostela tamén, nalgúns barrios, pois tamén de programacións, nos propios centros socioculturais, en todos os ámbitos en que participan, conseguir que haxa realmente unha vida activa por parte da xente maior e ese envellecemento activo de maneira participada. E logo, en terceiro lugar, como unha liña tamén estratégica clara, é ir a intentar combater todo o que teñen que ver con conductas aditivas, que son outros dos elementos fundamentais que hai que actuar. Así que temos clarísimo cales son as liñas de actuación e estamos involucrando de maneira directa o que son os axentes e o tecido social que coñece de maneira moi desde dentro o que son eses problemas. Así que eu creo que nos concellos temos moitos elementos que favorecen que nos cheguemos de primeira man ao que son, en xeral, veciños e veciñas, persoas que poden sufrir unha enfermidade mental e que temos que poñer a disposición, pois xa digo, desde toda a rede de centros socioculturais que temos, toda a conexión cos centros educativos, todo o que significa cos clubs deportivos, temos realmente un amplísimo abano e todo ese tecido. Eu creo que tamén faltaría neste caso, e insisto que nese ámbito competencial a Xunta de Galicia dese un paso importante en reforzar e en apoiar o traballo que nós facemos, mais tamén desde os sergas que se puxesen os profesionais, as persoas necesarias nos distintos ámbitos para abordar iso desde o primeiro momento. E xa digo, eu volvo a insistir, creo que centros de saúde hai distintas cuestións onde, desde o punto de vista da administración galega, se podería facer unha actuación moitísimo máis potente nestes momentos. Hoxe representan realidades de diferentes vilas, a de Ames unha, a Coruña outra, Santiago, Silleda, poboacións diferentes, ubicacións diferentes dentro da xeografía galega. No caso de Silleda, dentro dese ecosistema máis local, que liñas de acción queredes desenvolver? Pois a verdade é que cando lanzamos este plan de saúde mental non solamente pensamos en prever a aparición de problemas de saúde mental entre os cidadáns e cidadás do noso territorio, senón tamén promover con el un estilo de vida saudable, un estilo de vida compartido que nos permita traballar no benestar emocional das persoas. Entonces, nós o que fixemos foi traballar en 5 liñas de actuación fundamentais, unha liña xeral, unha liña para a muller, unha liña para os maiores, unha liña para a infancia e a adolescencia e unha liña para as persoas máis vulnerables. E desenvolvemos, igual que o alcalde de Ames decía antes, en este primeiro ano que estamos con ese proba piloto, desenvolvemos unha programación por trimestres que están centradas en temáticas específicas para cada un destes grupos. Entonces, na estrutura do plan para este ano temos 3 trimestres nos que traballamos desde este mes de decembro ata decembro do ano que ven. No primeiro trimestre traballaremos nos esforzos no cuidado da saúde mental das persoas que sufren da soidade non desexada e tamén en esta época de Nadal traballaremos coas persoas que sufriron algún tipo de perda, o dor sobre a perda de algún familiar en estas épocas que son moi complicadas e sobre todo traballaremos en esta época de inverno, como decía antes, no noso territorio, que cando máis casos de suicidio se producen na prevención do suicidio. Nun segundo trimestre, no mes de marzo a agosto, que coincide máis co bo tempo e demais, traballaremos máis o que son os autocuidados e o benestar emocional das persoas, tanto con actividades no espacio público, actividades de deporte e demais, e xa no último trimestre centraremos esforzos en traballar
cos rapaces e as rapazas nos centros educativos, cos colectivos do terceiro sector e demais. Temos moi poquinho personal, pero sí que é certo que contamos entre a plantilla cunha psicóloga municipal, que é a psicóloga que temos no Centro de Información á Muller, que vai a apoiar moitas destas actividades. E en concreto, vai a traballar en unha que é un servicio permanente, que é parecido ao servicio que teñen aquí en Ames, porque lo copiamos, alcalde, así de claro, non é nada inventado, pero que se chama Selleda Acompáñate, que no que esta psicóloga vai tamén a traballar as necesidades emocionales dos veciños que están acudindo os viernes a falar con ela e, no caso de que sexa necesario, derivalos a outros servicios máis permanentes, non? E, aparte disso, traballaremos con colectivos do terceiro sector, estamos traballando con asociacións tan importantes como as asociacións de pais e nais azuis do Deza, que son unha asociación que traballa con nenos con neurodivergencia. Estamos traballando tamén coa asociación Antonio Gandoi para traballar na formación activa das familias, con a Fundación Roberto Rivas, con a FAPO, no que temos a Asociación de Familiares de Enfermos de Alzheimer da provincia de Pontevedra, que temos xa unha serie de xornadas prefijadas durante todo o ano, nós levamos xa anos traballando con eles e a verdade é que eu espero que vai a funcionar moi ben. Eu este trimestre, se me permitides, se teño tempo, vamos a lanzar dúas campañas que eu creo que son fundamentais. A primeira delas, como dicía antes, é a campaña contra a soidade non desexada. E a máis a vamos a facer, eu creo que moi fermosa, porque temos unha rede de voluntariado, temos unha rede de voluntariado silledense que temos desde voluntarios para as colonias felinas, voluntarios para a cultura, voluntarios para o deporte, e temos tamén o voluntariado social. E vámonos a preparar en habilidades emocionais. Vamos a darlle unha charla para habilidades emocionais para que despois podamos generar unha rede de contacto cas persoas, sobre todo que viven no rural, soas na casa, a maior parte delas mulleres, para que podan chamalas, acompañalas, visitalas e demais. E logo vamos a facer espacios de conversa tamén para poder falar entre as familias que teñen agora mesmo algunha perda, non? Que afrontar en este Nadal, cando te falta alguén na casa, creemos que é moi importante. E logo, por suposto, vamos a facer unha campaña que nós chamamos campaña contra a depresión, na que vamos a promocionar nas redes sociales a liña de atención á conduta suicida do 024 e a maiores vamos a facer varias charlas cidadáns, unha delas que leva por título Entendendo a depresión e os seus mitos, porque falaba moi ben antes, non? Hai que romper cos estigmas, hai que falar de isto, a xente ten que darse conta de que é importantísimo reconocer que tes un problema e buscar axuda para resolvelo, pero tamén vamos a facer unha cousa maiores que capacitar o profesorado na detección da depresión. Hai moitísimos nenos e nenas que, derivados da pandemia, están con pensamentos suicidas nos centros educativos, non? E nos están alertando delo. Pois vamos a intentar tamén facer traballo co profesorado. Vamos a seguir traballando cos maiores con colaboración con a FAPO para traballar por unha mente activa. Son xornadas nas que traballamos con eles para ejercitar a súa mente, que estemos retrasando un poquinho máis o tema do Alzheimer. E xa, por último, estamos traballando tamén ca nosa psicóloga nun taller de mediación para as traballadoras do SAF. O Servicio de Axuda no Fogar é un servicio que agota mentalmente, non? As mulleres que traballan nel, porque maioritariamente son mulleres que están moi tocadas emocionalmente, e vamos a traballar con elas especificamente, ca nosa psicóloga, para intentar mellorar a súa liña de actuación. E nada máis, aparte deso, temos un fantástico equipo de comunicación que se vai a dedicar a facer un lanzamento de campaña, de que todas estas campañas teñan unha difusión permanente a lo largo de todo o ano, porque o que dixen antes, temos que falar de isto, sobre todo non é un concello pequeniño, a xente ten que falar delo se sentir vergonza. A nos pasounos un caso parecido ao teu, nos tivemos un conflito con unha persona que, nun brote, tirou toda a balaustrada da iglesia de Silleda, e tivemos que chamar a ciudadanía a tranquilizar os ánimos, a decir que había un problema por detrás de todo isto, que non se podía culpabilizar a unha persona por un daño deste tipo sen saber previamente que o que lle estaba pasando. Costou-nos traballo, pero porque ao principio nas redes sociales fervían casi para perseguilo e acabar con ele, matalo, de verdade. E ao final tens que chamar a orden e dicir, por favor, pensemos sempre que detrás de unha situación deste tipo pode haber un problema moito maior, non? Eu creo que a xente ensillada está entendendo ben.
foi para nós non foi unha fortuna, non é a palabra, pero sí foi tamén un golpe de efecto para decir, ei, aquí estamos, que levante a man o primeiro que non teña problemas na casa. Voulle roubar uns minutos a pausa para o café, supoño que me disculpará o público, o tema merece a pena, ademais comezábamos cun pouquiño de retraso para preguntarvos nunha última ronda por expectativas que tedes en cada un dos vosos concellos e despois incorporar outro asunto, porque mencionaba a alcaldesa esa poboación dos máis mozos que son os que máis están a sufrir este asunto. De feito, esta semana, hoxe noticia, todo ese informe do Comité de Expertos do Goberno no tocante a medidas que xa se deben incorporar nos mozos en relación aos móviles, a conexión a internet no caso dos adolescentes que recomendan adiar ese uso habitual. Que lle pediríades ao resto de administracións? Mencionaba tamén a alcaldesa de Santiago de Compostela, a Xunta de Galicia, que lle pediríades tanto ao Goberno Central, que noticia esta semana con ese informe que coñecemos dese comité de expertos, e tamén a Administración Autonómica? Ben, pois vou intentar ser breve e sintetizar. O primeiro que hai que pedir é a visibilización e a normalización, é dicir, foros como este, que se fale. Gustoume que as dúas alcaldesas falaron abertamente dunha palabra que está proscrita nos medios precisamente para non ter un efecto chamada, pero que temos que abordar, que é o suicidio. Nós temos un programa da man da Fundación María José Jove, Programa Norte, que vai destinado a mozos con intentos autolíticos e autolesivos. Pero recordo que na presentación do programa non se podía decir, era todo un eufemismo para contar que ia indicado a esa xente para evitar un efecto chamada. Ben, pero hai que normalizar, hai que falar da saúde mental e hai que falar, como dixen ao principio da miña intervención, dende esa ansiedade que notas cando tes un problema puntual ata trastornos moito máis graves ou cronificados. E, polo tanto, igual que falamos de outro tipo de doenzas, hai que falar da saúde mental como parte da nosa vida, porque, ademais, moitas empezan precisamente con síntomas físicos, que non se detecta o problema de saúde mental ata que non hai unha manifestación física do teu corpo alertando diso. En segundo lugar, creo que, ademais da visibilización, de falar disto e de que os concellos poidamos facer campañas, pois se lle da Acompáñate, na Coruña somos moi orixinais, se chama Coruña Acompaña. Bueno, acompañar, e a Mesa acompaña, e Santiago tamén, todos nos acompañamos e facemos estes programas, pero non temos a capacidade nin os recursos para tomar decisións no eido sanitario. Está ben toda a parte sociosanitaria, pero despois hai unha parte sanitaria importantísima, de atención e de detección. E aquí, se me permites, quero facer unha proposta que non é miña, é dun amigo psiquiatra que precisamente hoxe me contaba este tema, el non sabía que eu estaba aquí, pasarelle o enlace despois, e me decía que nun webinar de hai uns días dende os Sergas, pois se plantexaba que se ian poñer psicólogos nos centros de saúde, non? E os psiquiatras estaban de acordo con que haxa psicólogos, pero comentaban, hai que facer un traballo dende os centros de saúde de desintoxicación da poboación das benzodiazepinas. Algo que, con esta normalización, pois de repente vemos que hai persoas enganchadas a benzodiazepinas como solución a problemas que probablemente teñan outras vías de solución. E, efectivamente, si hai que poñer psicólogos, pero deberíamos ter un psiquiatra en cada centro de saúde, porque é probable que o psicólogo, e me poñía este exemplo, pois vaya unha señora que está sola, que ten un problema coa veciña, e vaya ali a contar o problema un día, dous, e despois de 15 sesións diga, pois estou igual, isto non ten solución. E a resposta vai a ser poñer máis psicólogos. Cando unha persoa cunha enfermidade seria, cunha esquizofrenia, cun trastorno bipolar ou cunha depresión grave, non vai a ir a un psicólogo cognitivo-conductual para facer unha sesión a semana. Entón, os recursos hai que destinalos dun xeito óptimo, porque para que sexan efectivos, o mellor non son necesarios 6 psicólogos
chega con 3 e con un psiquiatra nos centros de saúde, porque o que non podemos é que cando algunha persoa ten un problema deste tipo te deriven e tardes 3 ou 6 meses en ter a primeira cita e despois o psicólogo te vexa cada 2 meses e cando vas a segunda consulta xa non é ese porque non está e hai outro e non se faga un seguimento da enfermidade. Polo tanto, visibilización, recursos sociosanitarios, colaboración público-privada coas entidades para desenvolver estos programas e, sobre todo, un compromiso real e efectivo da Administración que ten as competencias para dar unha asistencia sanitaria directa ás persoas que padecen un trastorno mental e tamén aos familiares e cuidadores deles. Que pediría a alcaldesa de Santiago de Compostela para que todo o que estamos comentando sexa realmente efectivo? A ver, aí eu creo que imos estar todo o mundo de acordo, que fan falta son recursos. Ao final, quen pode facer isto son as persoas profesionais, especialistas, e para iso necesitan recursos humanos e recursos materiais, que quen ten realmente, neste caso, as competencias en materia de sanidade que cumpran con elas, exactamente igual que levamos tempo reclamando pois que as UMAZ, as Unidades Municipais de Atención á Drogodependencia, deben de estar realmente na Xunta de Galicia integradas nos Sergas, e algo que xa recoñece a Xunta nestes momentos, tamén todo referido á saúde mental, que o ten que abordar de maneira clara é a propia Xunta. Que pasa? Que os concellos temos un papel. Cal é o papel fundamental que podemos facer? Porque todas as administracións temos que axudar. Eu creo que en 2 ámbitos. Un fundamental é a prevención. Na prevención, está claro, e a prevención tamén se fai en gran parte, por eso as 2 cuestións están relacionadas, se hai concienciación a respecto do que hai. Do que non se fala, pois ao final non existe. Todo o mundo vimos como pouco a pouco en determinadas enfermidades sobre as que houve un tabú, pouco a pouco ese tabú foise desfacendo. Podemos pensar no cancro, que en algúns momentos casi nin se podía decir esa palabra, e como pouco a pouco, pois iso acabou sendo algo totalmente normal, e é necesario visibilizalo para que exista e para avanzar nesa investigación e na propia prevención e detección que se faga por parte de todas as persoas. E eu creo que agora o reto que temos é que iso se faga ca saúde mental, claro, e que toda esa cuestión non signifique que, claro, que ao final haxa pois estas persoas que eu creo que lle fan muitísimo dano cando o único que fan é ataques, non? Vimos recentemente pois no Congreso, non? Tamén onde pois un deputado, non? Neste caso de Vox, como se dixía a outra deputada dicíndolle se tomara ou non unha pastilla, non? Eu creo que hai cuestións que non se poden permitir. Hai temas que teñen que ser tratados non con seriedade, con rigorosidade, pero sobre todo desfacendo non todos eses estigmas que existen neses momentos. Eu creo que niso é fundamental que a xente coñeza, que saiba o que significa a saúde mental e que coñeza o que se pode facer a ese respecto. Para iso, eu creo que unha parte fundamental somos os concellos, temos posibilidades porque temos redes de chegar a xente, a esas proximidades, e o que necesitamos, xa digo, é axuda, xustamente, para que eses recursos, para que esas atencións se poidan levar a cabo. E logo, bueno, a participación en organismos de debate, en organismos onde pois, a xente que máis coñece, especialistas de todos os ámbitos, persoas representantes dos distintos tecidos, que nos digan xustamente pois, cales son as maneiras e os camiños por onde podemos ir, non? E nese sentido é acompañar o que algunhas profesionais, algunhas persoas de determinadas asociacións xa levan dicindo desde hai tempo e onde levamos moitísimo atraso. Como levamos moitísimo atraso neste ámbito, nós que necesitaríamos pois unha especie de panca de dicir aquí sí que é importante. Se non avanzamos nestes momentos e non damos un salto, despois de todos os datos que temos despois da pandemia, un salto de xigante, realmente imos deixar moitísima xente atrás. E eu creo que as administracións teñen que ser conscientes disso. E a administración ten que dar exemplo, non? Non con exemplos, valga a redundancia, como que mencionaba a alcaldesa, senón co exemplo que estás a dar hoxe aquí ás 3. Rematamos contigo, alcaldesa de Silleda. Que pediría? Eu vou aterrizar moito máis no local porque realmente non temos ni tantos recursos como teñen Coruña para poñer isto en marcha, pero si, evidentemente, fan falta recursos. Eu non pido tanto carto, sino como tamén axuda profesional, non? Nos acudimos á Consellería de Sanidade, de feito presentámoslle tamén o plan ao conselleiro, se mostrou moi aberto a botarnos unha man, sobre todo con tema de personal da propia Consellería para poder desenvolver esas actividades que antes desgranei. De feito,
estou satisfeita coa resposta que recibín dali porque nos trasladamos o plan a eles, nos fixeron unha aportación técnica que nos veu moi ben para melloralo, é dicir, que pode haber boa colaboración que espero que se traduzca posteriormente en axuda como mínimo profesional, non? Ojalá que desde a Xunta se descongele o fondo de cooperación que teñen cos concellos, habiliten máis recursos e podamos emplealos tamén en ese tipo de políticas, porque sí que é fundamental ter recursos para poder desenvolver isto. Por parte dos concellos, que nos toca por facer? Que podemos facer nós para axudarlles tamén a eles a traballar no tema de saúde mental? Pois falar moito desto. Eu pedinlle a miña responsable de prensa que me sacara os impactos mediáticos que tivera o plan de saúde mental dende que o lanzamos, ainda que vos parezca unha tontería que ocupemos páginas completas de periódico durante 7 días falando de saúde mental nun concello como o noso é importantísimo. Entón, a Consellería nos ten que ver como aliados para poder ser nós o altofalante deste problema, pero nos teñen que respostar por detrás con recursos, tanto personales como económicos. Eu, por ahora, necesito personales. Ojalá que descongelen ese fondo e tamén nos aporten necesitos personales que nos aporten tamén os económicos, porque sería fundamental para nós para facer unha boa campaña e que realmente dentro un ano, cando estemos outra vez en este foro, podamos sacar peito do que levamos feito este ano e podamos, ademais, aportar datos reales do que temos conseguido. Bueno, pois grazas ás tres, de verdade que é un gusto escoitarvos, sobre todo falar deste asunto e amosar esa sensibilidade sobre un asunto que dicíamos nos afecta absolutamente a todos. Os nosos parabéns por impulsar a máis programas locais en Silleda, grazas Paula Fernández, en Santiago de Compostela, grazas Goretti San Martín e tamén na Coruña, grazas Inés Rei. O dito, grazas ás tres, retomamos en 20 minutos, imos reducir un pouquiño ese tempo de pausa para o café e de contado tamén continuamos con todos os seguidores e lectores de La Voz de Galicia nesta emisión especial que estamos ofrecendo dende aquí, dende a Casa da Cultura de Milladoiro. Un aplauso para elas.